Terceiras visitas cruzadas deste 2018. Os protagonistas nesta ocasión, a presentadora e actriz Nieve Rodríguez e o editor Fran Castro. Tomen asento, porque de seguro, e unha vez máis, descubriremos unha maneira única e diferente o contido deste Museo de Pontevedra. Acompáñenos. Ás 12 en punto comezaron estas visitas cruzadas no Museo de Pontevedra, unha actividade sobre a que os protagonistas nesta ocasión, Nieve Rodríguez e Francisco Castro, se amosaban encantados de dirixir. Moi ben, sentime estupendamente, foi unha actividade moi gratificante, sobre todo pola retroalimentación que sentín das persoas que me acompañaron. Entón, bueno, estou feliz e podería facelo todos os domingos con gran gusto. Sentime moi ben, fixe moitas cousas ao longo da miña vida, pero de guía turística non foi nunca unha delas. Entón, foi unha cousa novedosa, viña cun poquinho de medo, a verdade, que estaba moi nerviosa na primeira visita, no primeiro turno de xente, creo que se notou, na segunda xa estaba un poquinho máis desenvolta, porque, inda que te adicas á comunicación, bueno, nunca estuve con un grupo de 25 persoas guiándoa por unha serie de obras que eu escollín e relacionando sobre todo co meu traballo, ¿no? Levándoos ao meu terreno e digo, eu, bueno, a ver se o que conto ten algún interese ou a xente lle mola, non? Fran Castro iniciou a súa viaxe polo museo na prehistoria. Decidiu ir do universal ata a arte máis individual de Castelao. Entón, bueno, como había 25 minutos para cada grupo, o que fixen foi enarbolar un discurso que ia dende o que eu chamei o universal, que é o tema da prehistoria e a constatación de que en Galicia e na provincia de Pontevedra o que nos mostran os restos, tanto arqueolóxicos como artísticos, é que estábamos facendo máis ou menos o mesmo que facía o resto da humanidade en outros sitios, para logo ir a cousas máis concretas, non? Como foi entendendo a arte como a expresión da individualidade do creador, centrarme na figura de Castelao. Pola súa banda, Nieves levou esta visita ao eido máis reivindicativo do mundo da comunicación. Comezou polo regionalismo de Fernando Álvarez de Sotomayor, continuou con Corredoira e Castelao tampouco faltou nas paradas de Nieves polo Museo Pontevedrés. É dicir, eu fixen un percorrido no que as obras sempre tiñan relación co meu sector, ca miña profesión, pero dun xeito reivindicativo. A miña visita foi moi reivindicativa. Non sei o que dirán a xente, parece que lle gustou, pero sí, levei no o terreo máis reivindicativo. Pasei por Castelao, que eu penso que Castelao é algo que non podemos obviar, como galegos que somos, leválo ao terreno artístico, tamén ao terreno reivindicativo, ao terreno máis social. Bueno, aí estaba Castelao. E despois, xa por último, unha escultura, porque parte que sempre nos imos hacia a pintura, e eu quixen escoller unha escultura de Uxío, Galiza nai e señora, Galiza sempre como esa peza que une todo. En o momento de facer a visita cruzada do intercambio de guía para cada grupo, os protagonistas, Fran e Nieves, deleitáronnos cun vals. Os asistentes amosáronse encantados con esta bonita maneira de adentrarse na arte do Museo de Pontevedra. Pois pareceme unha idea moi interesante, porque eu xa o conocía de antes, de cando veu SES e máis os que viron despois, e tiña moitas ganas de vir. Entón, dixo o meu marido que ás 8 da mañán que puxese a Diputación o mensaxe para poder vir, e aquí estou. Pareceme moi interesante e animo a todo o mundo a que veña. Pois a verdade é que foi un pouco casualidade. Eu tiña pensado vir a unha visita anterior, pero como non puiden, pois finalmente vin a esta e moi contenta, especialmente a visita de Fran, que gustoume moito o seu punto de vista. Pois a verdade é que foi sorprendente, non sabía exactamente a que viña, porque foi unha sorpresa, ¿no? que me fixeron, foi sinceramente algo que non esperaba, ¿no? Unha visión bonita. E os protagonistas desta terceira entrega das visitas cruzadas aplaudiron esta iniciativa que levan a cabo dende o Departamento de Cultura da Deputación Provincial.
pues é fabulosa, é a demostración de que se pode manter un museo vivo. Neste momento, creo que as visitas cruzadas son unha actividade pioneira e que deberían imitar todos os museos de Galicia inmediatamente. Iniciativas destas tiña que haber así, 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 así. De verdade, nos museos, achegar os museos, abrir as portas dos museos, a xente que o mellor non está acostumada a ver os museos, e de ver obras dende o punto de vista non dun especialista, non? Que aquí hai nos maravillosos. Eu neste percorrido sempre lle dixen a xente, non vou a pararme nos detalles técnicos, nin compositivos, non, primeiro, porque non son experta, e segundo, porque xa hai expertos aquí, e compañeiros que o fan maravillosamente, que o poden facer calquer día. Eu veño a dar a miña visión, non? Dende a miña perspectiva profesional e como persona do que estou vendo. Por rematar a visita, vermú para todos na parte superior do edificio. Entre as conversas, o tema principal, a arte do museo e as curiosidades destas visitas cruzadas. Xa viron unha vez máis unha maneira única e diferente de coñecer este contido do Museo de Pontevedra e dende este luns, día 23 de abril, xa se poden inscribir nas vindeiras e, por certo, derradeiras visitas cruzadas deste 2018. Os protagonistas serán, para pechar esta segunda edición, Margarida Ledo e Xacio Baño. Non perdan a oportunidade de coñecer a arte deste museo. Ata vindeira semana a todos.